Cáritas Ribeira celebrará a súa gala solidaria o 13 de decembro. Mimarte será encargada de poñer o espectáculo e de sacar as risas ao público. Todo o recadado irá para os proxectos que a entidade desenvolve no municipio. O novo Auditorio Municipal de Ribeira acollerá o vindeiro 13 de decembro a gala de Nadal a favor de Cáritas protagonizada polo alumnado de Mimarte. Abrirá as súas portas a partir das 7:30 da tarde por unha causa solidaria. Un dos obxectivos é concienciar a cidadanía do traballo por os demais, por solidaridade. Creo que é importante tamén explicar un pouquiño que se explicará, supoño que no festival teremos un momento como ano pasado, un pouco das actividades que facemos en formación, emprego, en axudas tamén cotidianas a cidadáns que o necesitan, non? Explicar un pouquinho toda esa labor que facemos diariamente. En segundo lugar, o segundo obxectivo sería a parte do agradecemento. Queremos agradecer, por suposto, ao Concello, á Concejalía de Cultura, a Mimarte, porque vamos seguir da man, sempre vamos da man, por todo, porque prácticamente a nos danos todo feito, non? Será unha gala na que non faltará o humor nin as improvisacións do alumnado de Mimarte. A súa directora, Tania Fuejo, destacou a irmandade que hai formada con Cáritas, xa que se unen por segundo ano seguido, e afondou tamén no contido da gala e na súa importancia. Que vai haber moitísimas risas, porque esa é a especialidade da casa, facer rir. Creo que é a maneira máis bonita de aportar á sociedade dende o arte e dende o que sabemos facelo sempre dende a risa. E encher un auditorio de sorrisos, pois, é unha montaña de solidaridade coa mellor das enerxías. E as entradas poderedes mercalas tanto na sede de Cáritas como en Mimarte, na nosa escola. E terán un custo de 5 euros, tamén haberá fila cero, para a xente que non poida asistir e queira colaborar, xa que todo o recadado irá para os proxectos de Cáritas. Fuejo adiantou que na gala haberá moitas sorpresas. Vamos a ter invitados moi especiales. Podemos dicir que este ano imos ter alguén que ninguén se espera, que actuou en Eurovisión, hasta aquí podo ler. Podo dicir tamén que os nenos de San Ildefonso van a vir ensayar a gala de Cáritas. Non sei como acabará a cousa, igual se nos ven o auditorio abaixo, e haberá moitísimas sorpresas, risa, un conto de Nadal moi futurista. Inspirado na historia de Dickens, a alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, apuntou que se trata dunha gala cun significado especial, xa que tamén é un clásico na programación do Nadal ribeirense. Un dos motores sociales do noso Concello como entidade e tamén, como decía un pouco Manolo, pois como que é esa familia que sempre está como entendida a hora de axudar, de programar, de ensinar, de digamos, educar incluso tamén, e por suposto que sempre o fan pois desde ese xeito altruísta e desinteresado, non? Polo tanto, creo que en primeiro lugar o que temos é que agradecer que o tecido asociativo do noso Concello, non só no cultural, que tamén está hoxe aquí e agora o nomearemos, sino tamén no ámbito social, sexa tan activo, sexa tan leal e sexa tan construtivo. Tamén se desenvolverá un sorteo ante notario entre as persoas que acudan á gala ou fagan o seu donativo na fila cero.